O Consello de Ministros aproba un decreto para a renovación dos parques eólicos. Vai impulsar a remuda dos muiños vellos por outros máis potentes para reforzar o sistema eléctrico. E faino logo de recorrer ante o Tribunal Constitucional o plan eólico da Xunta. María Cheda. Sí, o plan pasa, entre outras cousas, pola renovación, estímase de máis de 10.000 muiños de toda España, máis potentes, máis eficientes, un plan que se aprobou hoxe, pero o que nin a voceira do Goberno nin as ministras que compareceron na rolda de prensa fixeron alusión algunha. Chama a atención, en calquera caso, que varias semanas antes, precisamente no Consello de Ministros, o Executivo recorreu o plan eólico da Xunta de Galicia ante o Tribunal Constitucional, un proxecto que buscaba precisamente isto, renovar o parque eólico. Dende o Executivo galego critican a doble moral do Goberno e pregúntanse como se vai financiar. O Goberno impulsa novas medidas para reforzar o sistema eléctrico fronte a posibles apagamentos. Faino despois de que o Congreso tombara un primeiro decreto hai 3 meses. Estamos trabajando desde ya, es lo que le puedo decir, desde hoy mismo. Y ya estábamos trabajando sin parar. Nos gustaría, siempre somos un gobierno que dialoga, ¿no? Y que mira propuestas. Agora introdúcese unha disposición para repotenciar os parques eólicos reemplazando os muiños antigos por outros máis potentes e eficientes e das un prazo de 9 meses para desenvolver a folla de ruta. Un proceso que o Goberno impulsa despois de recorrer ante o Tribunal Constitucional a repotenciación dos parques recollida no Plan Eólico de Galicia impulsado pola Xunta. Unha irresponsabilidade absoluta, unha vez máis, do Goberno de Pedro Sánchez, que con unha man, o Consello de Ministros, hai nada, aproba presentar un recurso de inconstitucionalidade contra Galicia e, agora mesmo, coa outra man, hoxe aproba a mesma norma regulando a repotenciación obrigatoria dos parques eólicos de España. E pídelle ao Goberno que aclare como se vai financiar a repotenciación, exixe responsabilidade para que a medida contribúa a abaratar a factura da industria e dos fogares. O decreto para repotenciar os parques eólicos acaba de referirse o presidente da Xunta. Alfonso Rueda di que é incomprensible que aproben un decreto que rexeitan en Galicia. Lo que está pasando ahora mismo con la energía eólica en Galicia, que es una de nuestras riquezas, nuestro petróleo, donde queremos repotenciar y el Gobierno nos lo recurre en el Constitucional. Ahora resulta, salía hoy en la prensa económica, que el Gobierno está impulsando un decreto para repotenciar, que es lo mismo que nosotros queríamos hacer y nos han recurrido en el Constitucional. ¿Quién entiende esto? Por eso te decía que a veces en España es que es evidente que no hay nadie al timón. Ter unha industria verde canto antes ou protexer as factorías actuais e ir pouco a pouco reducindo emisións. É o dilema no que está Europa. Ata agora, as políticas verdes eran prioritarias, caera quen caera, pero países como Alemanha reclaman máis tempo para evitar danos na industria. María Calvo. Sí, Bruxelas debate hoxe se manter ou flexibilizar o obxectivo de reducir as emisións de CO2 nun 90% para o 2040. España insiste en manter esa meta como liña vermella, pero esta mañá a ministra para a Transición Ecolóxica, Sara Aguesen, abriu a porta a fórmulas intermedias como as chamadas cláusulas freo ou os créditos de carbono para buscar consensos, porque países como Italia, Francia ou Alemanha piden máis marxe de manobra, alertando o impacto que pode ter a transición sobre sectores industriais estratégicos. Por iso, hoxe no Consello de Medio Ambiente, os 27 buscan un equilibrio entre ambición climática e viabilidade económica para garantir unha transición verde, pero tamén xusta. España necesita el 90% de reducción en 2040. Por supuesto que sí. Es una decisión que tiene que ver con la ciencia, tiene que ver con lo que es necesario para ese liderazgo y ambición europea y también, como decía, tiene que ver con la competitividad en Europa y con la certeza para las inversiones. O debate en Europa sobre as emisións afecta directamente a sectores como da automoción tan importante en Galicia. Na planta de Stellantis de Vigo hai tempo que traballan na factoría do futuro que pasa polo coche eléctrico, pero tamén pola fabricación de coches a medida. Este vehículo incorpora un sistema de almacenaxe adaptado ás necesidades do seu servizo e un sistema de portas especial. É un dos últimos transportes personalizados nesta parte da factoría viguesa onde chegan vehículos de empresas de mensaxería, enerxía ou logística, entre outros sectores, para ser personalizados. Tenemos ya un abanico y una experiencia para ser capaces de proponer
algunas soluciones que creemos que se adaptan un pouco ás necesidades dependendo del sector. Máis do 50% das furgonetas Canove que se fabrican en Vigo pasan polo servizo Custom Fit. Nos últimos 5 anos multiplicou a súa actividade por 5. Este ano agardan bater récord acabando os 150.000 vehículos. Hay una demanda real del mercado que tira de toda esta actividad y la previsión es que se siga incrementando. Es difícil saber cómo, pero nosotros, nuestra vocación es estar preparados. O 90% dos vehículos que se personalizan son comerciais, aínda que tamén transforman turismos. Os prezos móvense nunha marxe ampla dependendo da petición dos clientes. Las soluciones más ricas andan del orden de miles de euros, las soluciones más sencillas andan del orden de cientos de euros. Es decir, depende mucho de la necesidad, del perfil. Vigo é un dos 6 centros de Stellantis que realizan a customización de vehículos en Europa. O ministro de Consumo, Pablo Bustinduy, comparecía no Senado para responder varias preguntas sobre o caos ferroviario dos últimos meses e da súa incidencia nos consumidores. Bustinduy dixo que non é competencia do seu departamento. La gestión de las incidencias dentro del sistema ferroviario español son una competencia de la Dirección General de Transporte por Carretera y Ferrocarril y, por tanto, el Ministerio de Consumo no tiene, según el ordenamiento vigente, competencias específicas para actuar sobre este ámbito. Es terrorífico cómo está afectando a los usuarios y a la defensa de los usuarios. No le estoy preguntando que me diga qué trenes pone y cuáles son las maquinarias, que eso no es su competencia, pero la defensa de los derechos de los usuarios también es su competencia, aunque usted no se lo crea. A Sanidade empeza a notar os efectos da folga dos técnicos superiores sanitarios que se encargan de facer as probas diagnósticas. En toda España houbo que anular tratamentos polo atraso de resonancias ou analíticas de sangue. Hoxe concentráronse diante de todos os hospitais, tamén aquí en Galicia. O paro subiu en outubro e máis de 22.000 persoas en toda España co final da temporada de verán. É un incremento de menos dun punto, inferior á media habitual para este mes. No último ano, o paro baixou un 6% e seguen cifras mínimas dende 2007 por baixo dos 2.444.000 desempregados. En canto á Seguridade Social, gañou cotizantes en outubro, case 142.000 polo tirón das contratacións en educación. Hai máis de 21,8 millóns de afiliados. Hay que remontarse un cuarto de siglo para encontrar una subida del paro tan moderada en octubre, cuando la cifra es un tercio de lo habitual en un mes de octubre, pues una vez más se demuestra la fortaleza que tiene el mercado de trabajo en España. O paro subiu en todas as comunidades, pero Galicia foi a segunda onde menos se incrementou, con 300 desempregados máis. É unha suba dun 0,27%. No último ano, o paro baixou aquí máis de 7 puntos. Hai algo máis de 113.000 desempregados, a cifra máis baixa dende que hai rexistros. En canto á Seguridade Social, caeron as afiliacións en outubro en algo máis de 1.000. Pero aínda así, seguimos con cifra récord de cotizantes con case 1.103.000 afiliados. Estas cifras continúan a reflectir o bo comportamento do noso mercado de traballo. En relación ao desemprego, Galicia conta este mes con 113.386 persoas paradas. Esta cifra supón a mellor cifra de toda a serie histórica. 2 anos despois da sinatura do acordo entre a ministra de Traballo e os sindicatos, o Goberno dá luz verde ao novo Estatuto de Bolseiro, un estatuto que provocou discrepancias entre os socios de Goberno e que non conta de momento cos apoios para sair adiante no Congreso. Tampouco ten o respaldo dos empresarios. Volvemos a hacer algo que es clave, que es mejorar la vida de nuestro país. Y como empecé hace 4 años la reforma laboral, hoy damos cumplimiento a la disposición adicional segunda y me van a permitir que les diga que esta es la reforma laboral para las nuevas generaciones en nuestro país. Mentres, o salario máis habitual en España está máis cerca que nunca do salario mínimo. Hai 2 anos estaba en 8.000 euros por riba e agora só 400. Consecuencias, redúcese a clase media e cada vez hai maior perda de poder adquisitivo. Noutra liga xogan as 100 persoas máis ricas de España. A revista Forbes sacou hoxe a listaxe deste ano onde
3 dos 5 primeiros milmillonarios son galegos. Encabeza a lista, unha vez máis, como na última década, Amancio Ortega, fundador e accionista maioritario de Inditex, aínda que a súa fortuna baixou lixeiramente respecto a hai un ano. Ascende a case 110.000 millóns de euros. Séguelle a súa filla, única muller entre as 5 persoas máis ricas de España, cunha fortuna de 10.000 millóns. No terceiro posto repite Rafael del Pino, presidente do xigante das infraestructuras Ferrovial con 8.000 millóns. E pecha este top 5 o valenciano Juan Roch, presidente de Mercadona. Desas 5 grandes fortunas, 3 son galegos e saen daqui da Coruña. Juan Carlos Escotet, presidente e principal accionista da banca, pero tamén Amancio Ortega e a súa filla Sandra, que é a única muller na cabeceira deste ranking. Unha das grandes revelacións do informe Forbes deste ano é precisamente Galicia, con 7 grandes fortunas que concentran máis de 130.000 millóns de euros. A máis dos mencionados, Amancio Ortega e a súa filla Sandra e Escotec, entre eses 7 grandes fortunas están outras membros do clan Inditex, pero tamén o presidente do grupo Azcar e a presidenta de Ocaso Seguros. A frota amarrada a porto, refachos de vento superiores aos 120 km por hora, alerta laranxa por vento, por ondas e alerta amarela por chuvia ao longo de toda esta xornada. Nuns minutos, todos os detalles desta nova borrasca. Máis controis sobre a velocidade, tamén novos tramos limitados a 60 nesta autoestrada A55. O tráfico ven de estender esa limitación de velocidade a mínima legal para este tipo de viais durante un tramo dun kilómetro o paso desta estrada polo concello de Mos. A sinalización provisional xa está instalada, en uns minutos contámoslles os detalles. Segunda xornada do xuízo contra o fiscal xeral do Estado. A súa xefa de prensa confirma que escribiu un comunicado con correos sobre a parella de Ayuso, ditados polo propio Álvaro García Ortiz. Este é a nota de prensa da polémica, está asinada pola Fiscalía Provincial de Madrid, pero en realidade non se escribiu ali. Había unha orden del fiscal general del Estado, pues acabou a discusión. O responsable de comunicación negouse a publicala e mesmo ameazou con dimitir. Redactou na xefa de prensa do fiscal xeral do Estado coa axuda do propio García Ortiz, que foi o encargado de facerse con todos os mails do caso. Esa nota la había hecho yo. Al dictado del fiscal general. En concreto, en estos 2 emails se lo tuvo que dictar porque no los tenía, ¿no? Eso es. Con este comunicado, a Fiscalía tentaba sair o paso sobre informacións relacionadas coa fraude fiscal da parella de Díaz Ayuso. Marc Edo recoñece que os medios reproduciron partes íntegras do comunicado antes de que se difundira, pero nega que as filtrase ela. Expresaba a las 7:14 de la noticia del País el contenido de el borrador de su nota. Si usted lo dice, se filtran muchas cosas en España. A responsable de comunicación sae en defensa do seu superior e sostén que todos os datos xa estaban nos medios. Todo estaba, y repito, perdone que sea tan reiterativa, estaba ya en el mercado. A xefa da Unidade de Apoio ao Fiscal Xeral confirma que non hai un protocolo para o borrado de datos dos teléfonos móviles que se devolvían. Complica esa situación do ministro Ángel Víctor Torres. AUCO ten mensaxes súas de cando era presidente das Canarias nas que presionaba o Goberno Central para que encargara máscaras á empresa de Víctor de Aldama. Estamos seguros, mercamos máscaras máis baratas, dille unha funcionaria canaria a súa superior, que lle replica: seguimos adiante, seguro que te diches conta de onde procede a proposta. A proposta saiu da empresa de Aldama e chegou ata o presidente das Illas recomendada por Koldo García, asesor de Ábalos. Segundo o informe da UCO, o propio Ángel Víctor Torres acabou terzando para que o seu goberno lle pagase a trama case 7 millóns de euros, a pesar das reticencias desa traballadora, e ata chega a pedirlle perdón a Koldo pola tardanza no pago. O informe contén as mensaxes que se intercambiaron e tamén audios como os que publica OK Diario. Estoy encima de ello. Yo, no obstante, hablaré hoy con la persona que conocí el otro día en el restaurante. Estate tranquilo que estoy haciendo todos los esfuerzos. Agradezco en el alma
tu implicación personal y otra cosa no, pero te doy mi palabra de que me vas a tener para lo que te salga de los cojones. Esa persoa do restaurante sospeita Uco podería ser Víctor de Aldama, cabeza da trama. Pro goberno, estas revelacións se descartan completamente cualquier implicación del ministro Torres. O PP, pola contra, pide a súa dimisión e tamén que se expulse o PSOE da causa na que actúa como acusación popular. Ferraz no puede ser acusación de Ferraz. O tal vez lo único que quiere es entorpecer la labor de la acusación. O ministro Torres comparece esta tarde para valorar o informe da UCO. Un día despois da dimisión de Carlos Mazón, Núñez Feijóo e Santiago Abascal comezan a falar do futuro da Comunidade Valenciana. Falaron por teléfono, unha conversa cordial e de bo tono, segundo aseguran fontes populares, pero aínda non hai ningún nome sobre a mesa. Mentres, Carlos Mazón presidiu a reunión do Goberno valenciano. Fixo en calidade de presidente interino, cargo que ocupará mentres non se nomee oficialmente o seu sucesor. Na reunión de hoxe, fixos efectiva a saída do general Gam Pampols, que se encargou da reconstrucción nos últimos meses. E mentres no Congreso arrancou a comisión que investiga a xestión da DINA de outubro de 2024 e que causou 237 mortos. As primeiras en comparecer foron as representantes das vítimas. Din que a dimisión de Mazón non aminorador, pero que supón un alivio moral e social. Consideran que as mortes foron consecuencia dunha mala xestión. A nuestros familiares no los mató el clima, nosotros bien lo sabemos. Los mató la mala gestión, los mató la falta de respeto por la ciencia, los mató la falta de previsión, los mató una alerta que cuando llegó ya habían muerto. Fue el reflejo de una cadena de errores humanos, técnicos y políticos. Falló la planificación, falló la coordinación, falló la respuesta. E o Partido Popular acusa o Goberno de facer un feminismo de pancarta despois de que un medio digital publicara unha foto da ministra Pilar Alegría xantando con Francisco Salazar, o excargo do PSOE, que dimitiu hai uns meses despois de denuncias de acoso por parte de militantes socialistas. O encontro teríase producido hai uns días en Madrid. Os presidentes de Galicia e Castela León apelan á unión de gobernos, empresarios e sociedade das comunidades para reclamarlle ao Goberno central os investimentos que precisa o noroeste. Alfonso Rueda e Alfonso Fernández Mañueco denuncian que a falta de presupostos en Madrid está afondando nunha España a dúas velocidades e reclaman melloras nas comunicacións de Galicia e Castela cunha maior aposta polo corredor ferroviario ou a eliminación das peaxes. Una de las grandes críticas que se puede hacer al gobierno actual de España es apostar por un modelo de España en dos velocidades, de la ruptura de la igualdad en todo el territorio. Nuestra responsabilidad y nuestra coherencia es denunciarlo ahora y seguir denunciándolo en el futuro. Pero tengo claro que como no hagamos esta presión y esta presión unida, seguiremos no recibiendo muchas de las cosas que están pendientes. Y están muchas, ya no hablo de las conexiones ferroviarias de Lugo con el resto de Galicia, ya no hablo del tren de alta velocidad al que le queda mucho por mejorar todavía, ese doble ancho de vía, todas esas variantes que lo harían verdaderamente competitivo, y no hablo ya de todo el problema que tenemos con los aeropuertos. Xa vai máis barato, pero os prezos astronómicos que alcanzou o ano pasado converteron o aceite no produto máis roubado nos supermercados, por diante de outros obxectivos clásicos dos ladróns, como as conservas ou os ibéricos. É unha das novidades que recolle o informe sobre os furtos nos comercios. Logo vemos máis detalles. En Zaragoza detiveron un home polo asasinato da súa parella, unha muller de 49 anos no piso que compartían. Os veciños chamaron a policía cando escoitaron unha discusión moi violenta a primeira hora da mañá. E cando chegaron, os axentes atoparon a muller morta con varias coiteladas. Neste caso, non había denuncias previas por violencia de xénero, nin a vítima formaba parte do sistema Biogen. Un veciño de Monforte enfróntase a 13 anos de prisión acusado de violar a coidadora da súa nai na casa familiar. O xuízo celébrase na Audiencia Provincial de Lugo a porta pechada para protexer a intimidade da vítima. O acusado asegura que a relación foi consentida. Os primeiros abusos producíronse tan só 2 semanas despois de que a vítima comezase a traballar na casa do acusado en Monforte de Lemos coidando da súa nai. E uns días máis tarde dos tocamentos agarrouna e empurrouna ata o cuarto dos conxeladores e ali violouna mentres ela se resistía berrando e chorando. É especialmente grave porque estamos falando que é un abuso de poder, ele está facendo unha relación laboral e por iso consideramos evidentemente que hai esa violencia e esa intimidación.
A Fiscalía solicita unha condena de 11 anos de prisión polos delitos de agresión sexual continuada e violación e 10.000 euros de indemnización polos danos morais causados. A acusación particular eleva as penas a 13 anos de cadea e 20.000 euros. A defensa non ve acreditada a agresión, sostén que foi unha relación consentida. O acusado, que chegaba a pé ao xulgado, xa que está en liberdade con medidas cautelares, nega as acusacións. La acusación que se formula aquí se basa exclusivamente en la manifestación de la víctima y consideramos que es insostenible, que está plagada de contradicciones. A vista oral celébrase a porta pechada para protexer a intimidade da muller que sofre estrés postraumático e ansiedade, polo que recibe tratamento e atención terapéutica. Un vigilante de seguridade sufriu un ataque a dentadas cando traballaba nun centro comercial de Vigo. O agresor pegoulle varias trabadas. Sabela. Aumentan as agresións a vixilantes de seguridade privada. Sobre todo os profesionais denuncian que son increpados en hospitais, en centros de saúde e tamén en centros comerciais, como este de Vigo. De aquí, de feito, hai unha das últimas denuncias. Un vigilante de seguridade privada asegura que recibiu unha agresión, que foi golpeado e que recibiu tamén mordiscos dunha persoa que definen como en estado de alteración bastante importante. Hai máis de 6.500 gardas de seguridade privada en Galicia. No sector piden máis persoal e tamén máis medios de autoprotección. Tamén se aviva o debate sobre a violencia no deporte base tras a detención dun pai que ameazou cun machete o adestrador do seu fillo porque non o sacou a xogar nun partido de fútbol en Madrid. Non é a primeira vez que estes espazos deportivos se converten en auténticos campos de batalla pola agresividade de moitos pais contra árbitros e adestradores. Este é o machete que presuntamente utilizou un home para ameazar o adestrador de fútbol do seu fillo. Sucedeu este domingo nas proximidades dun campo de fútbol en Madrid. Segundo varias testemunhas, o detido mantivo unha forte discusión co adestrador porque non sacara a xogar o seu fillo. Sempre hai alguén que insulta, que degrada, que humilla. A violencia física e verbal en ámbitos deportivos non é algo ocasional e en moitos casos son os pais os que provocan as liortas. Los padres quieren cumplir su sueño con sus hijos y al final lo que les ocurre, pues eso, situaciones que nadie quiere. Utiliza a los hijos, el éxito que puedan conseguir sus hijos, como el motor para que ellos tengan más valía o que ellos consigan las expectativas esas frustradas que no consiguieron en su momento cuando eran jóvenes. Presionan os fillos como se fosen xogadores profesionais. Los padres al final copian conductas que se realizan en deporte profesional, las llevan al deporte formativo y le piden los mismos objetivos a sus hijos. El ganar, el ser el mejor, el ser muy competitivo, estar siempre presente en el once inicial. O neno ten que ir a divertirse e a pasalo ben, non a competir con nadie. Van a los partidos como si fuese un Madrid-Barça y no, al final es un juego de niños y estamos allí todos para pasarlo bien. Porque as prioridades dos cativos son outras. Pasar tiempo con chicos de su edad, estar en un entorno donde se ven apreciados y valorados, y ver sus mejoras. O respeto é algo moi fundamental e ten que inculcárselles desde pequenos, é fundamentalmente responsabilidade dos pais. A Garda Civil investiga unha agresión a coiteladas no Instituto dunha vila de Granada. Un alumno de 12 anos acoitelou un compañeiro a primeira hora desta mañá. O ferido ten varias coiteladas no ombreiro, aínda que a súa vida non corre perigo. O suposto agresor expulsárono do centro por un mes. O que van ver é un vello coñecido das forzas de seguridade na Rioxa, con máis dun 100 de roubos ás súas costas. Pasou polo cárcere, pero en canto saiu volveu a actuar. Desta vez prendérono por 11 asaltos en comercios e vehículos da localidade de Calahorra. Buscaba cartos en efectivo ou cousas fáciles de vender como móviles, calzado ou roupa. O que máis rouba nos supermercados é aceite, segundo o último barómetro do furto no comercio. As perdas que sufriron as tendas por culpa dos furtos aumentaron o ano pasado ata superar os 2.800 millóns de euros, máis do 1% da facturación. Viños ou embutidos xa non ocupan o primeiro lugar na lista de alimentos furtados. Durante o 2024 foron superados polo aceite. Porque o aceite encareciuse moito nos últimos tempos, ahora parece que baixou un poquinho. Es un producto de primera necesidad que había alcanzado unos precios altísimos. Constátano neste supermercado que xa ten padecido numerosos furtos. Aceite, chorizo del bueno, jamones, un grupo de 2-3 personas que entraba uno por un lado, otro por otro,
cargaban los abrigos, iban al baño y salían por este lado de aquí de la rampa de salida de los carros. No comercio téxtil tamén houbo cambio, o máis roubado, a roupa interior e lencería. No están colgadas como están en otros sitios, que coges, tiras, guardas. La braguita de un bikini, que se la llevan a lo mejor puesta, porque decimos, me parece que te equivocas, que llevas la braguita del bikini puesta. Y entonces ella, sí. Perfumes nos establecementos de beleza, auriculares nos de tecnoloxía ou bombillas nos de bricolaxe son outro dos produtos máis furtados. 8 de cada 10 non chegan aos 150 euros. Una tendencia que nos lleva a hablar de un cambio, y es que el 65% de los hurtos externos son cometidos por personas que no son profesionales. A todo agora o máis habitual eran bandas organizadas, os furtos representan preto do 80% da perda descoñecida dos comercios, que ascendeu ano pasado a máis de 2.800 millóns de euros, case 1.000 millóns máis co anterior. A agresión brutal a un camioneiro en Almería acabou con 4 detidos por intento de homicidio. Foi a finais de setembro cando asaltaron 2 camioneiros que estaban descansando coa idea de roubarlles. Un deles conseguiu fuxir, pero o outro tivo peor sorte. Os ladróns perseguírono pola estrada, atropelárono e deronlle unha malleira. Antes de marchar, mesmo chegaron a dispararlle e deixárono ferido grave. Os agora detidos pertencen a un clan familiar coñecido por roubar na zona. Estamos acostumados a circular polas autovías a 120 km por hora, pero na A55 en Mos acaban de ampliar o teito limitado a 60. E ollo, porque haberá radares para vixiar que respectemos o límite, Xoel. Sí, o obxectivo Antía é tentar reducir a siniestralidade provocada polos excesos de velocidade e mellorar tamén a seguridade viaria. Por iso, a DXT vende a anunciar a activación dese límite a 60 km por hora neste tramo entre os kilómetros 9 e 11 en sentido descendente en dirección a O Porriño. A sinalización, de feito, xa está instalada, como poden ver, polo que eses límites xa están operativos e a eles hai que sumar tamén a vontade por parte da Dirección Xeral de Tráfico de novos radares móviles que se sumarían os alrededor de 10 cinemómetros fixos e móviles que xa están instalados nesta A55 e que fan desta zona unha das máis vixiadas de toda a rede nacional de estradas. Circular a 120 nas autovías, pero no caso da A55 entre Vigo e O Porriño non é así. Raro é que se poida circular a máis de 80 e mesmo a Dirección Xeral de Tráfico acaba de ampliar as limitacións a 60. Iso sucede na baixada de Puxeiros en Mos, onde está o radar que máis multa de España. Vai ser unha queixa bastante notoria porque é unha reducción moi grande e aparte se van a por controles de velocidade con novos radares e todo iso, pois vai a notarse moito, sí. Este é un dos puntos negros da rede viaria española. Soporta moito tráfico de coches e camións cara aos polígonos lindeiros. Cando chove, multiplícanse as colisións por alcance e iso é o que se pretende evitar limitando a velocidade a 60 outros 2 km máis. Pareceme que é moito para recaudar, porque é unha costa abaixo que hai accidentes, tampouco hai moito. Donde hai máis en as curvas siguientes, entonces é máis ben para recaudar, pero bueno. Yo lo veo una medida de seguridad, porque es una carretera concurrida de accidentes y yo creo que a 60 estaría muy bien que lo dejaran. Tráfico advirte dende o verán de que haberá radares móviles a máis dos 5 fixos que xa están activos. Hai outro máis que controla que os coches teñan a ITV pasada e o seguro en orde. Unha veciña de Begonte resultou ferida grave ao sufrir un accidente cunha máquina para labrar a terra. A muller puido caer cando estaba a sacar a moto aixada dun pendello e acabou coa perna atrapada entre as súas coitelas. Este tipo de accidentes son pouco frecuentes coas máquinas actuais porque teñen sistemas de seguridade. En Roma morreu o traballador de 66 anos que quedara atrapado de roubarse parte dunha torre medieval. Rescatárono despois de permanecer 11 horas baixo os cascallos, pero acabou falecendo no hospital. O traballador falecido de 66 anos era un dos 5 que quedaron atrapados polo primeiro derrubamento parcial do edificio que estaban restaurando, unha torre medieval situada no centro turístico de Roma. Os seus 4 compañeiros foron rescatados, pero cando os bombeiros chegaron ata el, un segundo derrubamento sepultouno de novo. 11 horas despois conseguían sacalo con vida e evacualo ao hospital, onde faleceu durante a noite.
O edificio sinistrado é un destacado exemplo das casas torre medievais de Roma, construídas como residencias fortificadas para familias nobres e autoridades eclesiásticas. Sen uso, desde 2006, a torre estaba sendo rehabilitada polo Concello da capital italiana. A Fiscalía abriu unha causa por homicidio involuntario e lesións persoais e mantén acordoada a zona. A policía portuguesa interceptou un narco submarino en augas das Illas Azores. A bordo levaba 1.700 kilos de cocaína. Segundo os investigadores, a droga viña para España. Na operación colaboraron os Estados Unidos. Neumáticos e material de construcción moi contaminantes acumúlanse no vertedoiro ilegal que descubriron nun camiño de Salvaterra. De momento non se sabe quen tirou todos eses residuos. O Concello xa mandou retiralos. Así apareceu este camiño lindeiro á autovía A55 na parroquia de Leirado, en Salvaterra de Miño. É un terreo de dominio público que non é un lugar de paso moi frecuentado, porén foron veciños da zona os que alertaron da presenza do vertedoiro ilegal. É un taller clandestino, de aquí non, pero aquí hai demais, para ser un particular hai demasiadas rodas, non? Despois o resto do Purispan, que iso ten que ser pode ser un particular, non, que o fixo por contra propia ou o que sea, e que pois non tivo onde tiralo e tirouno aquí. Neumáticos acumulados, material de construcción, restos de uralita e outros trebellos, materiais altamente contaminantes que poden favorecer a aparición de pragas, incrementar o risco de incendio ou liberar sustancias tóxicas ao solo. Sobre todo sabendo o que é o amianto, non? Que é moi peligroso. E o neumático, estar así, sempre queda agua, restos de chuvia. Pois ben, aí é un creadeiro de mosquito, de mosca, do que sea. Oye, aquí entra un incendio e arde isto, non é Dios que non paro, porque ben, os bomberos non creo que o dean apagada así facilmente. Nas últimas horas, o Concello comezou a retirada das verteduras tras a denuncia presentada pola Asociación Lazoiro, que lamentou este tipo de accións que poñen en risco a saúde da veciñanza e a biodiversidade da zona, danando a imaxe que Salvaterra proxecta. Haberá que investigar agora a autoría do vertedoiro para aplicar as sancións correspondentes. A de hoxe está sendo unha xornada de contrastes no tempo. Mentres localidades como Monforte de Lemos está por riba dos 20 graus, no litoral notase xa a entrada dun temporal que deixa ondas e vento. Demetrio. Sí, o peor ainda está por vir esta madrugada a entrada a esas primeiras refachos de vento forte, moi forte, con rexistros que superan en algúns puntos os 130 km por hora. Aviso laranxa na costa de Pontevedra, tamén nesta parte oeste da provincia de Coruña. Un aviso laranxa que se vai estender na próxima xornada a todo o noso litoral, pero tamén na parte este das provincias de Lugo e de Ourense, e tamén en toda a zona de interior próxima á costa. E tamén avisos amarelos no interior. Chuvia, vento con refachos importantes que se esperan nas próximas horas e tamén na próxima madrugada. Se hoxe vai ser unha xornada complicada, a la mañá promete que vai ser aínda máis difícil para poder trasladarse, así que moita precaución se teñen previsto nas próximas horas sair co coche e realizar algún tipo de viaxe. O vento desta mañá en Fisterra xa apuntaba o que vai ser a tónica desta tarde en toda a costa atlántica da comunidade. Xa esta noite, tumbado na cama, escoitase chover e ventar e todo eso, e xa esperas o día que fai. No litoral da Costa da Morte, desde primeira hora xa estaba activado o aviso laranxa no mar por ventos de forza 8 e ondas de 5 a 6 metros, así que a frota quedou toda amarrada ao abrigo. O faría nos falta que hubo moitas calmas, para que revolva un pouquiño, que os mariñeiros non matan peixe, nin, sabes, entonces é bo que revolva un pouco. Estas condicións de mar e vento serán as propias de toda a costa galega nas próximas horas. E os refachos tamén se farán notar en zonas do interior. Os ventos poden ir desde os 70 km por hora ata máis de 100. Conforme se chega a noite, a situación volverase máis complicada, porque a máis do vento descargará con forza a chuvia ao longo da madrugada. Segundo a previsión da EMET, na provincia de Pontevedra, no sur de Ourense e en zonas do interior da Coruña poderíanse acumular ata 60 litros por metro cadrado. O peor ainda vai vir a partir do xa tarde. Por lo que teño entendido para toda a semana, non sei. Esta semana mellor xa vai así, claro, toda. Porque para ir viernes solo... A
Aquí na Coruña o aviso laranxa por fortes ventos con refachos de 80 km por hora e por ondada obrigou a pechar esta plataforma flotante do Parrote inaugurada hai tan só 6 días. Desde o Porto informan de que por mor da borrasca retiraron temporalmente esta plataforma pionil e que van a aproveitar este peche para realizar axustes técnicos na estructura. Por mor das condicións meteorolóxicas adversas, o Porto da Coruña decidiu pechar a nova plataforma flotante do Parrote. Que supoño que a pechen por o tema de seguridade. Quero pensar, porque está o mar bastante movido. É mellor previr que lamentar. Vexo ben que se peche isto porque non se sabe, o mar sempre, a última hora sempre traizou as cousas sin avisar. Non creo que nadie se atreverá a meterse. E que o vento sopra con forza 8 na cidade herculina, onde os refachos poden superar os 80 km por hora. Me lleva el viento por todos lados. Eu andiven en bicicleta e tambaleas. Non se pode andar moito. Ai, se costa, pero temos que meter unhas pedras no bolsillo, xa está. Con esta situación, a Coruña mantén pechados como medida preventiva parques, xardíns e zonas infantís e é que con esta situación hai que andar con cautela e evitar transitar por zonas arboradas ou preto de fachadas das que se poidan desprender obxectos como testos, toldos ou calquera outro elemento. Está todo pechado, me imagino que vou todos os días estou dique de abrigo, que a zona de abrigo tamén estará cerrado. Hai que ter cuidado tamén para non pasar por debaixo das obras, etcétera, etcétera. E non pode andar moito por as cornisas. Este mal tempo en terra prolongarase polo menos ata as 5 da madrugada deste mércores. Empeza a haber reservas xa, sobre todo do capón, e despois do solomillo. Nós temos encargado medio cordeiro. Están levando para congelar o camarón, agora que empeza a volandeira tamén. Faltan case 2 meses, pero os máis previsores xa van á praza pensando no Nadal. Encargan con tempo e mesmo mercan para conxelar antes de que se disparen os prezos. Acabo de encargar uns polos porque os teñen caseiros, son moi bons, e entonces cargueillos xa para Navidades. Moitos clientes hoxe na Praza de Santiago aproveitan xa para encargar para Nadal. Medio cordeiro, porque é caseiro. Desde o mes de agosto xa encargan solomillos, entrecó. Aínda que tamén nas carnes de moita demanda os pedidos teñen o seu risco. E cabrito xa o proveedor noso xa non nos dá precio, entonces nós estamos dicindo á xente que espera ao millón un pouquiño máis a ver se nos concretan máis precio, pero é carga sin precio porque hai unha escaseza moi grande. Nas peixerías a estrela da semana é o camarón grande. Despois poden coller a 100 ou a 120 collen. E non esperen o día para coller a 300 ou a 250. Por exemplo, a nécora cózoa e despois congéloa, porque senón despois caen as patas. Non vas a poñer unha nécora sin patas. Din que conxelan ben as boandeiras, as ameixas e ata os percebes, aínda que tamén no de conxelar hai seareiros e detractores. Metes 100 euros en marisco e o cozo e o meto ali no meu trapiño no congelador. Pero despois chegas a brispa de Nochebuena ou de ano vello e diste, concho, que afurreu. Pero outros opinan que mercar agora o Llomol, o Rodaballo, Robaliza ou Abadexo pode asegurar telos de cea, non vai a ser que nas festas haxa temporal. E xa hai data pro acendido das luces de Nadal de Vigo. Será o sábado 15 de novembro. Era un dos segredos mellor gardados e por fin se desvelou. Tan só hai que esperar semana e media. A iluminación, como sempre, trae novidades, entre elas unha árbore de Nadal aínda máis alta que a do ano pasado. Tan famoso como seu Nadal foi durante un tempo o Dinosebe de Vigo. Diante desa escultura vexetal fixeronse milleiros de fotografías e memes e mesmo tiña páxina nas redes sociais. Esta é a historia do caso dunha estrela. A vida da Dinosebe daría para unha webserie ou un serial. Hai 10 anos converteuse nun dos grandes referentes da cidade. Chimpou de Rosalía a Porta do Sol, tivo un fillo logo dunha longuísima eclosión e rematou na Alameda cando as obras da Porta do Sol. E agora, onde está? Leva un ano aquí, nos viveiros municipais. Está en repouso porque quedou nos osos, na estrutura de arame. No lugar onde máis tempo estivo, seguen abotando de menos. Vin con unhas compañeiras do Chollo a facernos unhas fotiños e tal co dinoseto. Tiña o dinovo, pero tardou 3 anos en eclosionar. A verdad que estamos desexando que nacera xa a criaturiña. Bastante alegría. A los niños y a los mayores también nos daba,
Puede ser, era un poco la atracción viguesa, sí que la echo de menos, sí. Pues a mí gustábame, sí. Hay en Navia hay un, pero está medio despeluchado. Sí, hay un allí en Navia. Sobre todo los niños que quitaban las fotos, ahí siempre en las fiestas, en las comuniones. Son cosas bonitas de Vigo, que no deben de desaparecer. Cando e a onde volverá son polo de agora preguntas en resposta da sebe máis famosa de Vigo, que pasou de ser unha estrela a quedar así. Pois que se prepare Vigo esta madrugada coa que vai caer. Vemos imaxes ao exterior, paramos na Coruña, aí temos ese aviso laranxa no litoral e ademais contolles que se refachos xa nesa liña de Punta Langosteira chegaron os 100 km por hora e subindo. Falamos de outra variable que pouco mencionamos hoxe con tanto temporal, son esas temperaturas elevadas. Fíxense Pontevedra, 22 graus desta hora, 21 Ourense, 20 na Coruña ou en Ferrol e 20 graus tamén en Vigo. Todo por mor dese vento do sur que é o encargado desa surada de traer, ademais deses refachos fortes, pois tamén esa acumulación de chuvia que vai chegar sobre todo esta madrugada e de algún xeito de manter ese limiar que na zona interior nos fala de tan só nubes neste momento. En canto rematen os deportes, falamos máis devagar do tempo. Galicia é a segunda comunidade con mellores cifras de acollemento familiar. Máis dun 60% dos menores que están no sistema de protección viven cunha familia de forma temporal. E para seguir mellorando esa ratio, Santiago acolle estes días un congreso sobre acollemento familiar con expertos internacionais. Por continuar traballando na desinstitucionalización de todos os nenos que desgraciadamente non poden vivir coas súas familias. Hoxe quero aproveitar a ocasión para darlle as gracias a todas as familias acolledoras de Galicia. Familias acolledoras que teñen o respaldo da Administración Autonómica, un maior apoio económico tamén que acabamos de aprobar. Coñezamos agora que nos están preparando para esta tarde os compañeiros do Quen anda aí. Raquel, sei que a estrea de sección. Sí, Antía, estamos de estrea e moitas cousas máis que temos preparadas porque hoxe no programa imos ter David Amor por partida dobre. Un vai ser o anfitrión desa nova sección, a Ordes con Amor, na que vai facer de Cupido, e o outro vai vir para acadar axuda e poder participar no Mundial de Breakdance que terá lugar no Xapón. Tamén imos ter clases de tecnoloxía co experto Huicho que nos vai explicar cousas que podemos e que precisamos facer todos como mandar unha fotografía ou un documento por teléfono móvil a un familiar. E coñeceremos uns cans terapeutas ben especiais que acoden ao rescate de persoas con problemas de drogadicción. Todo isto e moito máis aí contra as 4:30 no Quen anda aí. A información continúa en G24 e g24play.gal. E agora, Sebi, os deportes. Hola, Antía, que tal? Boas tardes. Boas tardes a todos. Nos deportes estaremos moi pendentes do último parte médico do Celta. Parece ser que Radu, ao final, si ten un esguince nunha man e vai ser baixa pro partido de Zagreb. Todo isto moito máis nuns minutos nos deportes.